estamos aquí para presentar un logro que alcanzamos en Carballo. Fai como 6 meses decidimos apostar por un proxecto europeo para un fondo Horizon Marie Curie, sobre todo na súa rama que se refire á divulgación científica, non? Ese é un programa que promove ou que pretende fomentar a vocación científica nas escolas, que é unha das partes que obriga ese programa, máis participar na noite dos investigadores, que é unha actividade que se leva anos a celebrando en toda a Unión Europea, que se celebra o último venres do mes de setembro, obviamente de divulgación científica por toda Europa, bueno, para mostrar un pouco en que van as investigacións científicas e ademais, bueno, para termos xeral, o que pretende este programa Marie Curie é levar a ciencia a toda a población. Como vimos traballando nesos há varios anos, coa participación no Quinto Science, que ten moitísimo éxito, na Feira das Ciencias, que agora ten nome propio, marca propia, como é Landra Ciencia, pois decidimos presentar un proxecto. Presentamos un proxecto que o seu acrónimo é TOC0, Talento Kilómetro Cero. O acrónimo trovamos en unha pequena discusión no seu momento, porque non sabíamos exactamente que poñer, pero creo que nos quedou bastante... Talco, que é un nome bastante curioso. Bueno, presentamos este proxecto, poñendo en valor todas as actividades que se fan en Carballo. Da man presentamos este proxecto, da man cos socios da Universidade da Coruña, da Academia Joven de España, e tamén coa colaboración privada, como non de Conservas Calvo e de Exover, non? Porque nós o que queríamos era, a base do noso proxecto é, como ben di o noso nome, poñer en valor o talento kilómetro cero. Non só o talento investigador, senón tamén o talento que hai nas empresas. Que calculábamos que unhas 50 empresas serían as beneficiarias, unhas 50 entidades serían as beneficiarias, pero presentáronse 241, entón, olha, temos moita competición en toda Europa. A sorpresa é que este non chega a resolución, a proposta TOC0, talco como di Verónica, tuvo 15 puntos de 15 posibles, e, polo tanto, somos os beneficiarios destes fondos. Que quere dicir que temos agora mesmo 350.000 euros, máis ou menos, para divulgar a ciencia e o talento carballés nos próximos 2 anos. Isto vai a implicar, obviamente, participar na noite dos investigadores, o último venres de setembro, seguir apostando por ese achegamento á cidadanía da ciencia que temos en Carballo, levar, como non, os investigadores e investigadoras ás escolas, a toda a población, e tamén levar a innovación que se fai nas empresas de Carballo, Calvo, con as empresas asociadas de Asober, pois levar todas esas cousas innovadoras que fan, porque a veces descoñécense ou descoñecemos o primeiro o moito ben que se fai en Carballo. Cales son os obxectivos? Pois un pouco resumindo o que acabo de decir, non? Poñer en valor os investigadores de kilómetro cero, vamos a intentar traer a Carballo nos vindeiros 2 anos o máximo número posible de investigadores e investigadoras de Carballo, que obviamente están espallados por todo o mundo, poñer en valor a innovación empresarial que se fai en Carballo, coas empresas que acabamos de nombrar. Isto está todo vinculado co ese mar e terra, queremos, obviamente, contando con unha das conserveiras máis importantes do mundo, pois hai que falar do mar, pero tamén temos que poñer en valor a terra, as nosas feiras, que tamén hai produtos e productores que fan cousas realmente moi interesantes, ou investigadores e investigadoras que investigan os nosos produtos, non? Dos socios e dos colaboradores, como a Sober. O proxecto para min é un regalo porque realmente vaise a realizar no meu concello, en Carballo. Eu estou aquí hoxe ademais como representante da Universidade da Coruña, onde traballo, e tamén da Academia Joven de España, da que son parte. Entón, bueno, de feito creo que é un regalo envenenado porque creo que me vai tocar máis traballo do que aparece sobre o papel, non? Pero, bueno, todo isto cando empezamos a falar e tal, Iván, Cris falaron comigo daquela colaboración da Universidade da Coruña, pois xa puñeu, e despois ocurriusenos tamén involucrar a Academia Joven de España, que é
É unha academia multidisciplinar onde hai investigadores xóvenes de todos os ámbitos do coñecemento, investigadores moi bons, entón tamén non é só visibilizar os nosos investigadores e investigadoras de Carballo, senón tamén ter a posibilidade de traer grandes investigacións punteiras a Carballo para que as coñezamos, non? E, bueno, ademais disso, como xa dixo Iván, pois contar con dous asociados como o Grupo Calvo e a Xover para ver un pouco a innovación que se fai, non? Entón, estou encantada. Bueno, un pouco por concretar, pois desde a UDC, sobre todo, vamos a encargarnos do programa científico da Noite dos Investigadores, que ademais non queremos que sexa só un día, non? Como é ese último venres de setembro, senón facer unhas actividades previas e posteriores para alargalo o máximo posible. E por parte da UDC, bueno, comentarvos que actualmente somos un equipo de 5 persoas, das cales 3 somos carballesas, e todas mulleres, así que estupendo, non? E tamén aproveitando, obviamente, esa cercanía, non? Que nos dá a UDC e a súa multidisciplinaridade, tamén todo o traballo que levamos feito de moitos anos en divulgación, que xa sabes que é tan importante, e, bueno, a mí en particular, que me gusta moito. E despois, na parte da Academia Joven, a súa actividade principal vai ser organizar o de a investigación levase ás escolas, non? Pois un pouco tamén aí, facer varias visitas de investigadores de fora. E, bueno, como antes decía, a UDC é máis o local, pois a Academia Joven permítenos esta visión máis global, non? Porque hai investigadores de toda España, e, de feito, moitos deles incluso vivindo no estranxeiro nas universidades máis prestixiosas. A Xover, en primeiro lugar, queremos agradecer ao Concello que contase con a nosa asociación para formar parte dun evento tan interesante. Creemos que a iniciativa é moi importante para unir ese talento local que temos, esas empresas que a nivel bergantinos pues, tamén poseemos. Bueno, un orgullo contar con Verónica e con Calvo como esa parte de parte científica e empresarial. Nós como asociación que aglutinamos todo o tecido empresarial da comarca, pois, bueno, estamos moi orgullosos de que se contara con nós. Moitísimas gracias. En nome de Neuterre, é un auténtico placer estar hoxe aquí acompañando ao Concello de Carballo e a todos vós. Queremos, lo primeiro, felicitar ao Concello por haber logrado este importante respaldo da Unión Europea para o proxecto Talento Kilómetro Cero. Que Carballo sea recoñecido como un referente para conectar a ciencia coa ciudadanía no entorno rural é un mito que nos enche de orgullo como empresa e que ten aquí as súas raíces. Nosa participación nesta iniciativa non é casual. En Neuterra, o Carlos, creemos, se me fai difícil. A mí tamén. Creemos firmemente que o talento non ten código postal, non? Que a innovación é o motor que ha convertido a nosa compañía en lo que é hoy, unha multinacional de origen galego que vende produtos en máis de 75 países. Como socios deste proxecto, o noso objetivo é demostrar que desde Carballo se lidera a innovación industrial e a ciencia aplicada á alimentación. Aquí naceron moitas de nosas ideas máis revolucionarias, ideas que se materializaron con o talento de a nosa xente. Traballaremos de man co Concello e do resto dos socios para acercarnos a industria e a nosa tecnoloxía á nosa terra. Queremos que os xóvenes da nosa comarca vexan que en su propio entorno kilómetro cero existen oportunidades reales para desenrolar carreiras científicas e técnicas de primer nivel. Este proxecto é un exemplo perfecto de como a colaboración público-privada pode transformar un territorio. Colaborar co Concello de Carballo, a Universidade da Coruña e a Academia Joven de España nos permite sumar forzas para que a ciencia sea máis que nunca patrimonio de todos. Estamos convencidos que o futuro de Carballo pasa por a innovación e por cuidar o talento
que nace e que pode haber que axude pois, a enaltecer o talento que nace aquí en Carballo, que vai, porque na nosa historia os moita xente nos axudou a elevar a eficiencia técnica e todo eso un desenrolo de conservascarlo, non? Entonces, bueno, pues, de materia prima, de materia gris que hai en Carballo, que sempre houve Carballo, pois eu creo que temos un futuro para lograr estes objetivos de talento quilómetro. Eu creo que compre empezar por polo máis importante, que son os agradecementos, neste caso á Universidade de Coruña, á Academia Joven de España, a Xover, onde fixamos empresarios de Bergantiños, ao grupo Calvo, na Uterra, que a mí tamén me consta, e sobre todo tamén ao noso Conselleiro de Innovación, porque é realmente o impulsor desta iniciativa, que, como decimos, recibiu a máxima puntuación. Daquela, por eso, xa, parabéns a todos e a todas. Este proxecto, tal Xiro, como din, é un exemplo de algo que desde logo en Carballo consideramos moi importante, que é esa colaboración entre a administración pública, empresa privada, universidades e a propia sociedade, porque ese é o que marca o camiño para construir futuro. E aparte disto, este proxecto ten un significado moi especial para Carballo, porque eu creo que todos coincidimos en que Carballo é unha vila con moito dinamismo cultural, con un dinamismo social, económico, pero tamén queremos que sexa un lugar onde a ciencia, o coñecemento e a innovación forman parte da vida cotidiana dos nosos veciños e das nosas veciñas. E precisamente eu creo que TAC Xiro nace con esta vontade, que é achegar a ciencia á xente e demostrar que tanto o talento e a investigación tamén poden medrar e desenvolverse desde o rural, algo que consideramos fundamental. E despois tamén hai algo que creo que fai especial este proxecto, que parte do que somos, da nosa propia esencia, parte do noso mar, parte da nosa terra e tamén da nosa industria local. Porque a ciencia non é algo afastado que se paga nun laboratorio que pode estar longe de Carballo. Eu creo que a ciencia está na pesca sostible, está na innovación alimentaria, como decías, Chano, na agricultura, na protección do noso litoral ou tamén na loita contra o cambio climático, como decía Iván. Tamén, por suposto, as persoas investigadoras que cada día contribúen a seguir avanzando a ese progreso constante. E outra cousa que me parece moi importante deste proxecto, que é un proxecto que non é solamente un proxecto institucional, é un proxecto que está dirixido e orientado cara á cidadanía. Está dirixido ao alumnado dos diferentes centros educativos para que coñecen de primeira man quenes son esas persoas investigadoras, que é algo que é importantísimo, pero tamén para as familias, para os veciños e para as veciñas, se acheguen á ciencia pois nunha praza, no propio mercado ou incluso nos bares, porque non vai ser así. E tamén outra cousa que me parece importantísima, é dicir, creo que tamén hai que salientar neste proxecto, que é o coñecemento e a sabiduría dos nosos maiores. Eu creo que é imprescindible que haxa un diálogo constante entre esa sabiduría dos nosos maiores e a ciencia actual, porque sería moi enriquecedor. O rural, desde logo, para nós, para este concello, non é pasado, senón que tamén é innovación e, ademais, é coñecemento e, sobre todo, oportunidades. E queremos que Carballo sexa un exemplo en Europa de como un municipio pode converter a ciencia no eixo sobre o que pivote a súa identidade e tamén o seu propio desenvolvemento. E despois, por rematar por agradecemento, neste caso, o traballo de todas as persoas e institucións que fixeron posible acadar levar adiante este proxecto, acadar esa financiación, expresar o compromiso do Concello de Carballo para que esta iniciativa non sexa algo puntual, senón que sexa algo, o primer camiño, o primer paso para que consolide a ciencia e a innovación como parte da nosa vida colectiva e como comunidade. Porque entendemos que a ciencia non só pertence ás universidades, ou non debe pertencer só ás universidades ou aos laboratorios, senón que a ciencia pertence á sociedade e en Carballo queremos que forme parte do noso presente e, por suposto, do noso futuro. Así que moitísimas gracias a todos e a todas, porque, desde logo, creo que isto é algo importante para Carballo no seu conxunto e estou seguro que nos próximos 2 anos vamos a disfrutar moito desta iniciativa.